O Parque Natural de Corrubedo é hoxe o protagonista en Destino Galicia, un lugar único na nosa comunidade. Acompáñanos. O Parque Natural de Corrubedo é un punto de gran interese turístico no Barbanza. Ano tras ano atrae a centos de turistas e de biólogos que se achegan para admirar a riqueza deste complexo dunar. Dende aquí hoxe coñeceremos toda a actualidade turística que aconteceu estes días en Galicia, pero antes coñezamos a riqueza do Parque Natural de Corrubedo. A tan só 1,5 km do centro urbano de Ribeira accedemos ao complexo dunar de Corrubedo, un espacio declarado Parque Natural no ano 92. A superficie é relativamente pequena, non chega ás 1000 hectáreas e sorpréndenos a infinidade de ecosistemas que habitan dentro del. Para acceder a este entorno temos dúas zonas diferenciadas, a das lagoas litorais e a gran duna móvil. Nós esta vez comezamos polo centro do parque, onde atopamos unha gran marisma atravesada por dúas lagoas, a de Carregal, de auga salada, e do outro lado a de Vixián, de auga doce. Expertos medioambientais e tamén visitantes achéganse sobre todo entre os meses de outubro e marzo para admirar as máis de 2300 aves de diferentes especies que habitan neste espacio. Tamén aproveitamos a visita para acceder ao centro de interpretación. Na súa misión divulgativa alberga unha curiosa exposición que a través de maquetas explica toda a área natural e a relación do home con este entorno. Os visitantes deben coñecer perfectamente as normas do parque para evitar o deterioro deste espacio natural. Sen lugar a dúbidas, o principal atractivo do Parque Natural de Corrubedo é a súa gran duna móvil, a única que existe no litoral galego. Mide 1 km de longitude e ten unha altura media de 13 metros, aínda que o seu punto máis alto acada os 21 metros de altura. Toda esta cantidade de area avanza pouco a pouco hacia o interior. Esta é a xoia do complexo dunar, un lugar único no patrimonio natural de Galicia. Hoxe en Destino Galicia saltamos un exquisito prato gastronómico, as brochetas de gambas e polvo. Prestad atención a hora de preparar este exquisito prato, toda unha tentación. Bueno, pois agora vamos a facer unhas brochetas de gambas con pulpo. É un plato novo que sacamos aquí en Santa Algueirada, a cual, pois, de primeiro plato ou de segundo plato, pois vai moi ben. Este é un plato moi sencillo, os únicos ingredientes son gambas, pulpo, aceite e sal. Un pouquiño de pimentón dulce mezclado con picante e un pouquiño de aceite de oliva virgen. Que facemos? As gambas temos que pelar e deixámoslle a punta da cola, nada máis. E despois poñémolas así, e collemos un palillo, pinchámola así, nada máis. Este é o primeiro que temos que facer. Así collemos outra gamba, outro cacho de pulpo e facemos exactamente igual. Pinchámola a gamba, e máis o pulpo estará cocido, por suposto, sempre. E é que non coza demais, porque despois, unha vez que se pasa de cocción, xa saben que o pulpo queda duro. Por lo tanto, é moi importante, como todas as cousas. Todas as cousas son fáciles de facer, pero hai que facelas ben. E con cariño sempre. Así está. Isto lo pinchamos así. A gamba estará cruda, por suposto. Agora botamos un pouquinho de aceite na plancha e colocamos aí as brochetas. Deixamos que se vayan facendo por ambos lados. Damos un pouquinho de sal. Un pouquinho de sal. Bueno, unha vez que está feita por un lado, damos a volta xa.
Deixamos que se faja agora por o outro lado. Xa ven que está doradiña, un color pois moi bonito. A plancha tampouco debe estar ao roxo vivo, porque senón queimaría, se saldrían negras, queimadas e amargarían. Deixamos que se faga agora por este lado e unha vez que estea feita, pasámoslo ao plato. Agora retirámola ao plato. Aí, e agora que facemos? Pois agora facemos isto. Botamos un poquinho de pimentón, e este pimentón é como se fora pó pulpo. Ao mesmo tempo botamos así un poquinho ardor do plato. Un poquinho de perejil, isto máis que nada é para adornar agora o perejil este que estou botando por aquí. E agora botamos un poquinho de aceite virgen extra por arriba. Non casi nada de aceite. Isto non ten máis nada xa. Así vai a mesa. Un plato pois moi rico. Coa recente inauguración do parador de Monforte de Lemos en Galicia xa son 11 os paradores que pertencen á rede de paradores de turismo. Son estancias palaciegas que verdadeiramente pagan a pena. Foi no 1928 cando o rei de España, Alfonso XIII, inaugurou o primeiro establecemento da rede de paradores de turismo. Unha oferta hoteleira que dende entón vencéllase ao patrimonio histórico e artístico estatal. Bueno, este é un edificio do siglo XVII. Iníciase a construción por parte de un párroco que se chama Pedro Bazán, que ten unha certa realmente relación familiar con Emilia Pardo Bazán. Surge, faise por iniciativa de Pío Cabanillas no ano 1965. Surge con 8 ou 9 habitacións e no ano 75 faise unha reforma e convírtese en 63 habitacións. Galicia conta na actualidade con 11 paradores tras a recente inauguración do parador de Monforte. Santiago, Ferrol, Ribadeo, Vilalba, Ourense, Nogueira de Ramuín, Baiona, Tui, Pontevedra, Cambados, os outros lugares onde a historia e o descanso van da man. Como no resto dos establecementos hoteleiros, os paradores posúen diferentes categorías atendendo os servicios prestados. A clasificación máis abonda en Galicia son as 3 estrelas e o prezo dunha noite varía alrededor dos 100 euros. O perfil do visitante é moi variado, pero bueno, pues está ahora mismo en boga a parella nova, o matrimonio novo, que veñen pasar o fin de semana, pero bueno, non hai que olvidar que temos muitísima xente que ven de Europa, temos un porcentaxe moi alto de estranxeiros que van camiño de Santiago por a cornisa cantábrica. Entón, esta día media é de 2 días e medio. Guardiáns do noso patrimonio, cuidadores do legado culinario, os paradores galegos se recenden a descanso, convidan o sosego. Deixamos atrás a gran duna móvil do Parque Natural de Corrubedo para admirar todo o que rodea este complexo. Nos pés da duna exténdese a increíble praia de Corrubedo. O parque está bañado por 4 kilómetros de costas, pechados por 2 acantilados. Este é un dos atractivos turísticos de Ribeira, unha vila mariñeira que nesta tempada estival recibe a centos de turistas. Sobre todo é o destino de vacacións para un turismo familiar, que busca a tranquilidade e o contacto coa natureza. A ubicación de Ribeira permite desfrutar de todas as vantaxes que ofrecen as Rías Baixas. Ribeira está perfectamente comunicada con Santiago de Compostela, A Coruña e Pontevedra. A paisaxe, as praias e tamén a gastronomía constitúen así o principal atractivo para aqueles que escollan como destino as terras de Ribeira.
Nestas datas estivais concéntrase a meirande parte dos traballos de hostelería e, sen lugar a dúbidas, o traballo dun guía turístico é fundamental a hora de coñecer un destino. Hoxe, aquí neste programa, quixemos acompañar a unha guía turística para coñecer unha das vilas de maior afluencia en Galicia, Rianxo. Atopámonos na vila de Rianxo, aínda que normalmente só dou información dos sitios que se pode visitar, hoxe vos a servir de guía comenzando dende o Campo de Arriba. Atopámonos na Rúa de Abaixo, quizáis a rúa máis importante desta vila, xa que nela naceron os tres máis ilustres escritores rianxeiros, como cabe destacar Rafael Dieste. Atopámonos na praza de Rafael Dieste, presidida pola igrexa de Santa Columba, de finais do século XV. No centro da praza atópase o cruceiro barroco. Lado esquerdo atopámonos co Pazo de Martelo, actual Biblioteca do Concello. Estamos facendo un recorrido polo Paseo de Manuel Antonio e vamos a dar parada polos bustos máis importantes dos nosos escritores, como por exemplo agora vamos a decatarnos polo busto de Castelao, onde o 25 de xullo se lle fai unha ofrenda floral. Non podemos dar fin ao noso recorrido sen parar antes frente á escultura da Rianxeira. Atopámonos no Paseo de Tanxil, onde podemos ver a Guadalupe da escultora Sorei. A praia de Tanxil é a máis visitada polos turistas, principalmente madrileños e franceses. Polos servicios cos que conta, este ano concederon a bandeira azul. Se falamos de festas en Galicia non podemos esquecer as gastronómicas. Así, esta fin de semana temos unha cita ineludible nunha das degustacións populares máis importantes que se celebran nestas datas. Falamos da Festa do Polvo no Carballiño. O vindeiro domingo 9 de agosto, o Carballiño celebrará a edición 41 dunha das festas gastronómicas con máis sona de Galicia, a Festa do Polvo. O Parque Municipal do Carballiño voltará a ser o espacio escollido para recibir alrededor de 70.000 persoas chegadas de todos os puntos de Galicia. Para este ano hai preparados 30.000 kilos de polvo, que comezarán a cocerse ben cedo, nas preto de 200 caldeiras. Durante toda a xornada, 50 grupos folclóricos porán unha nota de cor e música no parque, facendo máis levadeira a dixestión. Declarada de interés turístico dende a súa terceira edición, a Festa do Polvo do Carballiño representa a maior concentración da emigración galega no país, chegando comensais de abondos países. Todo listo, pois, para a degustación deste produto tan vencellado á cultura gastronómica desta comarca ourensá. Agora trasladámonos a outro parque natural, o das Illas Cíes, para coñecer un aloxamento con encanto. O camping que está situado mesmo no corazón deste fantástico espacio natural. As Illas Cíes na ría de Vigo, chamadas por moitos como as Illas dos Deuses, acollen un dos campings máis auténticos do territorio galego. A pesar de pertencer á terceira categoría, o camping Illas Cíes enmárcase no Parque Natural das Illas Atlánticas e o luso deste establecemento ben definido polo entorno. Cunha capacidade para 800 persoas, o camping conta cos servicios básicos: tenda de comestibles, baños colectivos, cafetería e acceso directo á praia.
Debido á limitación de visitantes no parque, a estadía deste camping débese solicitar con tempo de antelación. O prezo por persoa ao día neste camping é de 6 euros, os que se lle engade outros 6 pola parcela da tenda de campaña. O camping permanece aberto do 1 de xuño ao 15 de setembro e tamén en Semana Santa. O entorno fai deste camping un dos destinos máis repetidos polos amantes da natureza, do sol e do mar. Agosto é o mes turístico por excelencia, así moitas vilas de Galicia prepáranse para celebrar por todo o alto diferentes festividades. Así son as de María Pita na Coruña. Este será o noso próximo destino no vindeiro programa, pero antes deixo vos cun adianto de todo o que podedes aproveitar na cidade herculina. A Coruña engalánase durante todo o mes de agosto para celebrar as festas de María Pita, 31 días de actividades das que 80% son de balde. Entre as actividades deportivas destaca o concurso hípico Casas Novas, no que participarán os máis destacados xinetes estatais do 7 ao 10 de agosto, así como o trofeo Teresa Herrera de Mar e Costa no Porto Coruñés e a concentración internacional de motoristas este fin de semana. Unha feira de artesanía e libros nos Xardíns Méndez Núñez e un certamen estatal de casas rexionais completan a oferta cultural. E como non, a música non faltará nestas festas. Hoxe ten previsto a actuación Ana Torroja na praza Pablo Iglesias, mañán Hombres G e o sábado Luar na Lubre. A coñecida actriz Carmen Maura tamén é unha gran afeccionada á nosa comunidade. Así aproveitamos unha das súas visitas aquí a Galicia para que nos acompañase neste programa. Ay, a mí me parece un sitio precioso para venir. Para venir, y, o sea, más bien en esta época, para que sea más calorcito, pero vamos, y desde luego con el calor que estábamos pasando en Madrid, ha sido una gozada llegar aquí. Es una tierra muy bonita, y el verde, al que le guste el verde, hay cantidad. Y luego muy variada, con unas costas preciosas, y también muy sorprendida porque... no se nota ni en el temperamento de la gente ni en el pescado que había en el mercado, todo el desastre que habéis tenido aquí, que parece mentira que estéis llevándolo tan bien. Esta é unha fin de semana ateigada de festividades. Pontevedra celebra as festas da súa patrona, a Virxe da Peregrina. O programa inclúe actos religiosos, as coñecidas corridas de touros e diferentes actividades culturais. Xa se pode visitar no concello coruñés de Oleiros a Feira de Alfarería, que reúne en Santa Cruz unha ampla mostra destes traballos. Este ano participan 24 artesáns de toda España. Tamén esta é unha boa fin de semana para chegarse ata o concello pontevedrés de Arbo, onde se celebra a 7ª romería medieval, con xogos populares, obradoiros de animación e unha mostra de artesanía. Ao longo deste mes de agosto poderedes desfrutar do programa Noites do Camiño, no que participan diferentes contacontos. Mañá en Vilalba a noite estará animada por Cándido Pazó. E para rematar, podedes achegarvos o domingo ata o concello lugués de Foz. Alí celebrarán por todo alto as súas festas patronais na honra de San Lourenzo. Dende o Miradoiro de Castro Cidade despedímonos. Xa sabedes que tedes unha cita todas as semanas aquí en Destino Galicia, os xoves a partir das 8:30 e por la 2. Gracias por elexirnos e que pasedes unha boa fin de semana.